o bonito enrollo, temos a empanada aberta de Raia, que é unha maravilla, e despois temos incluso a nivel de repostería, temos os célebres eses, e bueno, un sinfín de platos con unhas cualidades excepcionais, e tamén despois temos bastantes centros hosteleiros, moitos restaurantes, e penso que a oferta en Cedeira a ese nivel é boa, moi boa. Falábamos desa festa do Percebe, que a temos mañá, volvemos repetir, a partir das 12 do mediodía, pero temos festas moi importantes, dende logo, xa en agosto. As festas que tedes en Cedeira, as festas da patrona, que dende logo tamén acollen a un montón de persoas. Sí, sí, claro, é que, por exemplo, a festa do Percebe vai empezar mañán, e vai durar o domingo tamén, que coincide coa festa de Santa Ana, que tamén é unha festa tradicional de Cedeira, non? Despois, no mes de agosto, ao marxen das festas de carácter parroquial que hai, pois temos a patrona, a festa do Virxen do Mar, que é o día 14, 15 e 16 de agosto, con a súa célebre romería ou procesión marítima, con mobilización dos barcos, os mariñeiros. E despois, ao final, vamos a instaurar unha festa case de final de brao, que é Lugnasaz, que é unha festa celta, duns rituais, que era unha antigua celebración que facían de entrada do brao, e aí vamos a facer todo unha actuación de carácter cívica, involucrando a todos os sectores da sociedade, ataviados con traxes de época, e vai haber desde asados de xabaríns, hasta bodas celtas, vai haber actividades para os nenos, a búsqueda do grial, vai haber bueno, pues todo tipo de actuacións de cabaleiros, todo o mundo ataviado dese xeito, e que pensamos que se pode consolidar e convertirse precisamente nun elemento máis atractivo do turismo. Sen dúbida, diferente, original, e que nos vai levar uns cantos anos, uns cantos bastantes para atrás, pero que ten moito arraigo, ademais, bueno, é que somos celtas, non? Sí, bueno, nós somos de orixe celta, obviamente, pero bueno, Cedeira e esta zona, como unha parte de Galicia tamén, está plagada, en Cedeira hai 3 castros, perdón, e logo Mamoas témolas centos. Lóxicamente, aí tuvo que haber unha civilización precristiá importantísima, non? A festa do Lugnasaz, que era a festa de entrada da celebración do brao, pois aí casamos as parellas, que eran dun xeito moi democrático, además, moi razonable. Casábanse por un ano, e ao ano seguinte, pois, ou ben renovaban os votos, ou adiós moi buenas. Pero había plena igualdade. Vamos ter que tomar exemplo. Era importantísimo. Dende logo, efectivamente, non había ese sometimento, esa diferencia entre os sexos, non? E nós o que queremos é realzar, de algún xeito, ese tipo de tradicións, e, bueno, involucrando a sociedade e convertir en algo novo, con actuacións musicais tamén, vai haber, bueno, a típica queimada, vai ser os guerreiros, vai ser algo nun sitio maravilloso, moi cerca da praia, ás 11 da noite vai ser a celebración de bodas, que, por certo, temos moitísimas parellas xa que queren pasar por ese ritual, non? Lista de espera vades ter que facer, ao final vamos a ter que facer, ainda que non ten efectos civis, pero, bueno, ao final casi pode ser, diríamos, un ritual para as parellas de feito, non? Ou de xeito simbólico tamén, desde logo, ser simbólico, efectivamente, sí. E falando tamén das festas que comentábamos, 14, 15 e 16 de agosto, o Concello tivo que, falábamos antes de apretar o cinturón aos cidadáns, as administracións públicas tamén. Estamos acostumados a grandes solistas, grandes grupos en Cedeira, venme a cabeza, porque eu estive ali o concerto de Meclán, estupendísimo, pero este ano hai que recortar un pouquiño máis, non? Sí, bueno, nós agora a organización esencial das festas deixámoslo nunha comisión, xente, comerciantes e empresarios que están traballando arreo e moi ben. Vais a sortear un piso, precisamente, como fonte de financiamento da festa, non? Efectivamente vai vir a Meclán, van vir 3 moi boas orquestas, pero, bueno, non debemos tampouco sobrepasarnos en canto aos costes, porque estamos en momentos de dificultade económica. Eu que si penso que a afluencia vai ser masiva de novo, porque as festas patronais de Cedeira son famosas, e un ano máis, pois, bueno,
daremos un bon xalón ao brao. E como sempre, para poñerlle esa guindiña, ese punto especial, os fogos artificiais. Os fogos artificiais. Moi especiais en Cedeira. Efectivamente, son un atractivo máis das festas e que, bueno, que xuntan a miles de persoas precisamente vendose. Penso que este ano van a ser tamén moi bons fogos, porque onde hai que recortar os costes precisamente son aí, son nas actuacións, e penso que facendo unhas festas non en competencia con outras localidades, sino dun xeito razonable para a vila, pois penso que é suficiente. E sen dúbida o público sempre acompaña. Sí, o público, dende logo, xa che digo, espero eses días unhas 50.000 persoas que hai pola vila, porque chegan momentos que non se pode nin andar pola rúa, non? Nin caber na praia, incluso. Nin caber na praia, efectivamente. Con esa praia máis tan fermosa que tedes... Sí, a praia da Madalena, que é unha praia que tivemos que recuperar, está sendo deteriorada por o cambio de dinámica de correntes que houve a partir dunha serie de actuacións irresponsables no seu momento do goberno central, e que tivemos que recuperar este ano, pero bueno, quedou unha praia preciosa. Temos xa entrada en funcionamento da depuradora e xa pasou precisamente toda a praia, que era unha gran produtora de berberecho, pois de categoría C a B, é dicir, xa se pode consumir, non? Cal quer dicir xa que o nivel de elementos nocivos nas augas pois baixou considerablemente. Sen dúbida importante para os mariscadores, sobre todo, mariscadoras, que é un sector moi importante. É verdade que en Cedeira temos mariscadoras, sí, que son as que se dedican, que é un sector importantísimo de mulleres, moi dinámicas e que, además, están facendo unha labor moi importante de semente de todo tipo, tanto de berberecho como de coquina na praia de Vilarrúa. Falamos agora do berberecho, pero é importante, apunten, o percebe, mañá, das 12 e ata o domingo temos festa rachada en Cedeira e logo temos festa de novo outra vez, xa un pouquiño máis centrados, esperemos que no verán, que agora si acompañe en agosto con todas esas festas as patronais, e tamén esa festa celta que esperemos que colla moito auxe e que acompañe dende logo, como sempre o fai o público nas festas de Cedeira, tamén a esta festa nova, que dende logo vai ser orixinal, diferente e moi tradicional, que é importante non perder todas esas tradicións. Moitísimas grazas por estar connosco, que saia todo estupendamente ben. Gracias a usted. E a vos moitas dadas por acompañarnos como lo fan cada tarde en Espacio Abierto. Saben que estamos aquí en Canal 31 todas as tardes de luns a venres con toda a actualidade da nosa comarca e da man dos seus protagonistas. Ata unha vindeira edición, pasen unha feliz tarde e adeus.